Acabo de ver unha nova onde estaban veciñas e veciños de unha parroquia de Oío en Cangas facendo de, como decían, policías sin placa. Bueno, estaban facendo unha acción para evitar que a xente aparcara os seus coches nos sitios nos que non se poden aparcar, porque vese que van moitos anos atascando os accesos, facendo, bueno, un escándalo, Pereira, que diría outro. Pero o máis alucinante foi abrir os comentarios e ver a cantidade de xente maleducada e agresiva que se dedica a insultar a estos veciños. O sea, non lle chama a atención a quen comete a infracción, a quen aparca de tal maneira que impide que pase, por exemplo, a xente andando, que impide que pase unha ambulancia, como xa pasou o ano pasado, que alguén necesitou atención e a ambulancia non podía pasar. Bueno, a quen comete esas infraccións non lle di nada. Insultan aos veciños que están pacificamente intentando que non cometan as infraccións. Como se non tuveran nada máis que facer. Esa xente que xa non pode ir á praia porque está infestada de turistas, día sí, día tamén, porque non é só o fin de semana, non ten nada mío que facer esa xente que ten que estar escoitando pitazos constantes, porque, claro, como se atascan nas curvas, ou tens que avisar por se ven a gente de frente, que podían estar perfectamente coa perna acabalajada unha por riba da outra, léndose un libro ou coméndose unas pipas que non tengo. Non te querían que pasar tempo da súa vida para estar ali ao calor impedindo que a xente infractora cometa infraccións. E ainda por riba teñen que escoitar ou ler insultos. Pois sabedes que? Que hai unha parte, hai unha pequeniña parte, só unha pequena na que me alegro. Porque cando esa xente necesita entrar a insultar é porque lle jode. Ves? Mira, eu non quería ser mala, pero saber que a xente de esta calaña lle fastidia isto, pois sois, hasta mira, non hai máis que por ver non veña. Moito ánimo a todas esas familias que vivides tanto no Ío como en outras zonas de Cangas, como en outras zonas incluso fora do país que estades sufrindo coa invasión turística. Eu creo que hai que facer moito ruido, porque aquí a gente ten que facer algo,